Son Charo Valcárcel E eu son Manuel Lastra. e estamos aquí para presentarvos unha nova sección do blog que imos denominar Lingua Irmá. E que é o resultado dunha idea que levamos madurando desde hai algún tempo. Esa idea non é outra que a de facerlle xustiza á nosa lingua irmá, o portugués. Deixando de darlles as costas a unha lingua e a unha cultura tan próximas e das que lamentablemente ignoramos tantas cousas. Claro, é que cremos que é unha mágoa que Galicia e Portugal sexan entre sí case dous descoñecidos. Que saibamos tan pouco uns dos outros. Non deberíamos vivir na ignorancia mutua cando compartimos tanto. Por iso, nesta sección do blog, imos ocuparnos do parentesco lingüístico, o portugués, pero non só, tamén das tradicións, da cultura e da realidade portuguesa en xeral. Todo o mundo é quen de recoñecer a evidente proximidade lingüística do galego e do portugués. Pois ben, a razón non é outra que a orixe común, xa que ambas naceron da evolución do latín falado alá a principios do século IX e fixérono como unha única lingua. Si, unha única lingua que hoxe coñecemos como galego-portugués. Termo que foi adoptado no século XIX pola lingüística portuguesa. Pero única lingua, ao fin e ao cabo. Entón cabe preguntarse, que sucedeu para que esa única lingua se convertese en dúas? Cales foron as causas? Pois ben, a causa hai que buscala na separación política realizada por Afonso VI no século XI, que, tras arrebatarlle o reino de Galicia ao seu irmán, Don García, dividiuno en dous condados, o condado de Galicia e o condado de Portugal, repartíndoos entre as súas fillas Urraca e Tareixa, respectivamente. Así é. A partir de aí, os dous territorios correron sortes ben distintas. O fillo de Urraca, Afonso Reimúndez, será coroado rei de Galicia e logo herdará a coroa de Castela e León, de maneira que Galicia vai pasar a ser un apéndice da coroa castela-leonesa. Mentres que o fillo de Tareixa, Afonso Henrique, proclámase rei de Portugal no ano 1139 e declara este reino independente. Esta separación será causante da distinta sorte que vai correr a lingua ao norte e ao sur do Miño, pero aínda van tardar en converterse en dúas linguas diferentes. Claro, é que unha separación lingüística non é tan rápida e tan radical como unha separación política ou territorial. Unha separación lingüística vaise producindo paulatinamente ao longo do tempo. Por iso, non podemos falar probablemente de dúas linguas diferentes ata principios do século XV. Precisamente, durante os séculos XIII e XIV, esa lingua única coñeceu unha etapa de esplendor literario que se manifestou na escola lírica galego-portuguesa. Escola trovadoresca na que se compuxeron cantigas de distintos xéneros, amorosos, satíricos, religiosos, converténdose na lingua da lírica en toda a península, agás na corte aragonesa e nas zonas ocupadas polos árabes. Pois ben, como mostra dese extraordinario legado descoñecido durante séculos, imos recitarvos uns breves fragmentos de dúas cantigas que pertencen a esa escola lírica galego-portuguesa. A primeira delas pertence a unha das cantigas de amigo máis fermosas do rei trovador portugués Don Dinís. E di así: hai flores do verde pino, se sabedes novas do meu amigo, ai Deus, eu é. A segunda é un fragmento dunha cantiga de amor do segredo galego Bernal de Bonavada. A dona que eu amo e teño por señor, a mostrademe a Deus se vos en placer for, senón, dádeme a morte. Pero volvendo á separación dos territorios, atopámonos con que o galego e o portugués van coller camiños moi diferentes. O portugués vai se converter primeiro na lingua dun reino
E despois, na dun Estado, que a vai amparar, protexer, que a vai converter na súa lingua oficial e que vai estendela segundo as súas conquistas avanzan polo mundo. E xa no século XVI publicáronse as súas primeiras gramáticas e iniciouse o seu proceso de normativización. No caso do galego, en cambio, desde o momento en que o Reino de Galiza pasa a formar parte da Coroa de Castela e León, a imposición do castelán como lingua de prestixio e dignificación social converterao nunha lingua de segunda, que perderá o prestixio de antano, que carecerá de calquera apoio, menosprezada, limitada a oralidade, falada só polas clases baixas, pero, grazas ás cales, se mantivo viva. Esta situación perdurará ao longo de varios séculos e as súas consecuencias aínda se arrastramos na actualidade. As primeiras gramáticas do galego son do século XVI. Tivemos que agardar a segunda metade do século XIX e non contaremos con un modelo estándar de lingua ata finais do século XX. Malia todo, o galego actual e o portugués actual non poden negar que foron a mesma lingua e, aínda que a súa evolución por separado deu lugar a diferenzas, as similitudes son, asemade, moitas. Deamos, pois, a benvida a esta nova sección. Por a nosa parte, poñeremos o empeño en facelo o mellor posible. Cumprir os obxectivos e non defraudar. E antes de despedirnos, un pequeno agasallo. Queremos deixarvos coa canción tradicional portuguesa Menina estás a xanela, a través da cal ides poder comprobar esas enormes similitudes entre galego e portugués. Vaina interpretar unha poetisa portuguesa que se vai converter nunha das nosas máis prezadas colaboradoras nesta sección. Trátase de Graça Fole Amidiño. Deixámosvos coa interpretación de Graça e logo engadiremos os textos en galego e portugués para que poidades apreciar mellor esas similitudes. Menina, estás à janela com o teu cabelo à lua. Não me vou daqui embora sem levar uma prenda tua. Sem levar uma prenda tua. Sem levar uma prenda dela, com o teu cabelo à lua. Menina, estás à janela. Os olhos requerem olhos e os corações, corações. Os meus requerem os teus em todas ocasiões. Menina, estás à janela com o teu cabelo à lua. Não me vou daqui embora sem levar uma prenda tua.